O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Benvidos, benvidas, señoras e señores, un luz máis ao noso Recuncho dos Libros. Estamos en Radio Eume, como sempre, na compañía da nosa bibliotecaria favorita, Anabel Alonso. Moi boas, Anabel. Hola, boas. Esta semana é curtiña, porque o venres non hai biblioteca, pero sí que temos outras cousiñas que falar ao longo dos vindeiros minutos, non? Con que comezamos? Como sempre, novidades. Pues empezamos coas novidades, neste caso as novidades para público infantil e juvenil. Traigo vos un álbum para rapaces a partir de 6 ou así, de infantil, que se titula Siempre seremos familia, de Angie Luna, e este álbum, digamos que nos pon nesta situación que se dá a veces nas familias, de que os pais deciden pois, separarse ou deixar de vivir xuntos ou que seña, e como podemos explicarlle eso aos nenos e ás nenas para que lles resulte máis doado, para que o entendan, tal. Un álbum dirixido aos máis pequenos, e que, sobre todo, fai fincapé nesa idea de que, independentemente de que os pais xa non vivan xuntos, sempre serán familia, é dicir, sempre farán cousas en común, sempre serán seu pai, sempre serán súa nai, e que nunca vai a cambiar nada deses vínculos fundamentais da familia. Entón, bueno, ao mellor pode ser un libro que pode axudar a algúns pais a tratar este tema cos seus fillos para que o entendan un pouco mellor. Chama moito a atención que últimamente a literatura infantil sí que se centra en temas que a mellor antes eran máis tabú, por exemplo, a morte ou que distí un divorcio, unhas cousas. Era hora de que chegaran esa temática, non? Aos máis pequenos. Sobre todo porque eso é unha realidade de que vemos habitualmente na nosa sociedade todo o tempo, e os nenos teñen que aprender a vivir esas cousas, digamos, bueno, inevitablemente unha separación non deixa de ser un loito, inda que por moi ben que vaya todo, non? Por moi ben que vaya todo, pero entonces creo que explicarlle aos rapaces para que o vivan con certa seguridade, porque sobre todo os nenos e as nenas o que necesitan des seus pais cando son pequenos é que señan un lugar seguro, que lles dean seguridade e que os acompañen e axudarlles a entender que nada cambia e que eles van a seguir sendo seus pais sempre e estando sempre ao seu lado, me parece que é importante. E digamos que a veces, a través dos contos, é máis doado explicarlles, como outras veces temos falado de contos que falan da morte dos avós ou dunha mascota ou algo así, e a veces é máis doado a través dun conto falar cos nenos e coas nenas, non? Sí, a verdade é que era hora que este tipo de historias chegaran aos máis pequenos, porque ademais os que somos pais e nais é nos complicado ás veces responder ese tipo de preguntas sobre a morte ou sobre un tema como este. E a mellor ter eso, un apoio dun libro que é un conto, bueno, claro, un conto como outro calquera, non? Coas súas ilustracións, con un conto bonito e tal, creo que pode ser unha gran axuda. E en galego, cal é a recomendación esta semana? E en galego traigo vos esta vez un libro para xuvenil. Un libro de Bamejuto, A ladroa da Biblioteca de Meirás. Sei que nos pasa neste programa que sempre acabamos de alguna forma en Emilia Pardo Bazán ou en Meirás, sempre estamos aí. Bueno, esta é a historia de unha rapaza que Mariña, que vive por esa zona e que de cando en vez entra na biblioteca ás agochadas e aproveita todos os libros que hai nesa maravillosa biblioteca que ainda hai pouco comentábamos que era patrimonio, ¿no? Que era ben de interés cultural, e entonces no libro aparecen a veces textos que ela mesma atopa ali, como cartas de Emilia Pardo Bazán, por exemplo, textos reais, que resulta moi interesante, ademais de moito amor polos libros, ¿no? E polas bibliotecas e pola historia, ¿no? Fala un pouco do franquismo, porque se fala desta cuestión de que o Pazo pasase a mans da familia Franco, se fala de Emilia Pardo Bazán e, sobre todo, se fala de libros e de literatura. Eva Mejuto xa é unha autora moi coñecida da literatura infantil e juvenil, que ten moitos libros publicados, e este libro en concreto foi finalista do premio Jules Verne de literatura xuvenil. O sea que eu creo que pode ser un libro bastante
atractivo e que por riba ten esas referencias históricas. Claro, que son que ao final son moi interesantes, pero que ademais é un libro que te atrapa porque, bueno, fala desta cuestión aí desta rapaza que está aí como as agochadas collendo os libros. Sempre é moi interesante, sobre todo iso, para os máis novos, achegarlle a nosa historia, por dicilo así, pois iso, a través de aventuras ou de fábulas, non? Introducir eso, pequenas referencias reais. Sí, que falando antes, mentras te esperaba, collendo unha folla así ao azar, por exemplo, hai unha carta de Elisa e Marcela, o sea, contando un pouco a súa historia. Dicir, cousas que están guai para que tamén os rapaces e as rapazas vayan conocendo os persoeiros galegos que nos trouxeron hasta aquí, que constituyen a nosa historia, non? É que seguro que é máis entretido aí que nun libro en historia. Pois, por suposto. E para os que temos algunha engurriña máis, que nos traes hoxe? Pois traigo tamén dúas propostas, unha en galego e unha en castelán. En castelán, primeiro traigo El factor Rachel, de Caroline O'Donoghue, bueno, como se pronuncia isto? O'Donoghue, ou algo así, será? Sí, algo así, que, bueno, que conta a historia de, bueno, un libro que este autor é un autor irlandés e conta a historia de unha rapaza universitaria que está traballando nunha librería para pagarse a carreira. Digamos que volvemos outra vez ao mundo dos libros e das bibliotecas e das librerías. Nada, ali conoce a un rapaz do que se fai moi amiga e deciden compartir un piso. E nada, conta un pouco esa historia, esa situación puntual de Irlanda na recesión, se fala sobre LGTBI porque hai un rapaz que está aí medio saindo do armario. Bueno, creo que ten como que toca moitos temas da sociedade dese momento e con un punto de humor tamén. É un libro que tuvo bastante éxito, o sea, que fala eso da xuventude, de cando estás arrancando na vida e digamos que parece que tes todo aí por facer e ao mesmo tempo moitos conflictos, non? Sí. Que te vas comer o mundo pero daste aí de bruces contra el. Claro. E entonces me parece que é moi interesante esa sensación a vez de estar como na felicidade absoluta e ao minuto seguinte na desgracia absoluta, non? Que ten ter 20 anos ou 20 e poucos. Claro, porque nese momento é ou un extremo ou outro, o gris non hai, é o branco ou negro. E é que todo vives con unha intensidade tremenda e creo que ese espírito é o que capta esta novela. En galego? E en galego traigovos unha novela tamén de época que se desenvolve nas terras altas escocesas entre finales do 18 e principios do 19. Vámonos moito para arriba, Se chama Aprendede dos lirios, de Ian Crichton Smith. Vou ter que facer un curso para aprender a pronunciar os nomes dos autores. Bueno, digamos que estos desaloxos que foron como unha especie de expropiación forzosa, que eu creo que estes libros que falan deste tipo de cousas aquí nas Pontes poden ter moito interés, non? Porque vivimos en certa forma vivimos como unha situación similar. Pois neste caso, claro que responde a unha época non foi tan hacia aquí como pasou nas Pontes, sino que é unha época máis atrasada e despois que se viviu todo con unha gran inhumanidade e bueno, creo que con moitas tropelías, digamos, desde as persoas que expropiaban, non? E digamos que fala desa sensación, é unha especie de novela histórica que recrea ese momento onde esas persoas se viron desposeídas, non, do sitio onde vivían, onde nacían e onde traballaban, porque eran xente que se dedicaba a terra, non? E de repente se atoparon sin ningunha referencia. Con unha mão diante e outra detrás, asumindo que había tendo que buscarse a vida por outro lado. É un autor de principios do século XX, naceu no 28 e morreu a finales do século XX e escribiu en inglés e en gaélico
E bueno, me parece que pode ser unha lectura moi interesante, a verdad. Me gusta moito este espazo porque vou descubrindo cousas, vou descubrindo aí autores que nin sabía nin que existían, a verdade. Martes de cómic. A proposta esta semana, para que tipo de público vai dirixida? Pois mira, é unha proposta viejuna un pouco, Viejuna. pero moi dirixido non a... me puxeche nunca nin a Tintín, nin a Superhumor, nin Mortadelo e Filemón. Estou Calquera esperando que día me traigas destes. rompeteches. Pero este é un libro que me resulta moi chulo, porque é un cómic galego dos anos 80, que xa ves o libro, que está así, que é un libro que ten solera. Sí. Bueno, está feito por Urbano Frai e Fausto Isorna, son dos outros bastante coñecidos, se chama Os viaxeiros do tempo, e a través de como unha especie de fábula, no? Na que o protagonista viaxa no tempo, vamos descubrindo a historia de Galicia. Entonces estes viaxeiros no tempo, digamos que van contándonos pues eso, a historia de Galicia a través desta especie de máquina do tempo, non? Que pon aos personaxeiros noutra época. E, bueno, me gustou porque de traelo, porque creo que como deses primeiros cómics que puidemos disfrutar en galego, non? Esas primeiras aproximacións á banda deseñada e facer un pouco de historia de cando en vez, pois está non máis ben. toque novidades. Exactamente. E este libro, pois, bueno, xa te digo, é un libro do ano 88, que xa ten algúns anos, pois sí, mira, 38. Claro. Arriba e abaixo. E, bueno, é unha ocasión de achegarse a, por exemplo, na parte final nos fala moito de prehistoria de Galicia, dos achádegos que se fixeron nas diferentes excavacións, o sea que tamén ten esa maneira de, esa idea de descubrirnos, digamos, a parte da historia de Galicia, en este caso centrada neste tomo na prehistoria, ten líneas temporais, bueno, creo que é instructivo ao mesmo tempo que interesante e divertido. Sí, no, xe está nos quedando un programa, verdad, moi formativo, porque todas as propostas que nos traes ensínanos algo, polo menos de historia, así que nos cae todos. O noso patrimonio desta semana, a donde nos vai levar? Pois volvemos ao patrimonio inmaterial, estamos agora aí... Outro día falamos do baile galego. Sí, e agora vamos a falar do xogo dos birlos. Ai, bueno. Que acaba de ser nomeado BIC neste 2026. Este xogo que consiste en tirar unha bola que ten que derribar, unhas parecido aos bolos, no? Que ten que derribar unha serie de pauiños e, bueno, está documentado desde casi, o sea, toda a historia de Galicia hai documentación sobre este xogo. Normalmente se facían nas prazas, diante das iglesias, e como a través da emigración o xogo tamén se exportou a América Latina, no? A Argentina e Uruguai, a través dos emigrantes galegos levaron o xogo tamén a América. E digamos que hai unha federación galega de bolos que introduciu este xogo máis autóctono, digamos, do xogo dos birlos. E, bueno, me parece unha cousa moi curiosa e interesante porque, bueno, o que falamos sempre, que volvemos ao mismo, no? Recuperar a nosa historia, recuperar a nosa cultura é interesante e é importante e, sobre todo, con este tipo de cousas que porque agora os estilos de vida son moi distintos, se están perdendo e ao mellor xa a xente, xa os nenos, pois non xogan a estes xogos e por eso que darlles certa protección institucional me parece interesante. Sí, para que non caen no esquecemento. Claro. Chama moita atención, por exemplo, que aquí, que neste pobo temos clubes de todos os tipos, non teñamos ningún clube de chave, de petanca, de nada, sí. Sí que me chama moita atención, ves? Que nos falta aí unha entidade deportiva que reúna ese tipo de xogos. De xogos tradicionais, sí. Sí, pois deixámolo aí por se alguén se anima. Aí queda o chamamento. Pois ímonos o mércores, porque esta proposta desta semana de Entreversos chega da man de quen? Pois mira, de Elvira Ribeiro, e damos un xiro total, porque este foi
o Premio de Poesía Erótica Illas bueno. Sisargas do seu ano. É un libro que se titula Carnia Haikai. Bueno, haikai é o plural de haiku, que son estas composicións poéticas que proveñen de Xapón e que teñen unhas medidas moi específicas, non son 3 versos, que normalmente falan da natureza, ou de, bueno, sobre todo eso, da paisaxe, da natureza, e que neste caso falan sobre todo do amor e do sexo, non? E son eso, estes poemiñas tan concentrados que teñen, que a mí personalmente me gustan moito porque, digamos que, como decía a poeta Doris Timbrás, na poesía todo sobra, es decir, que hai que ir sempre como a esencia mesma do poema, non? E estes poemas tan curtiños fan eso. E, bueno, me parecía unha boa ocasión, nunca trouxemos todavía un libro de temática así sensual e erótica, e me parecía que, bueno, ahora que ademais chega o bon tempo e todas estas cousas, pois a mellor a xente pode sentirse máis emocionada e dirixida ao amor e a mellor lle prestan ler estes poemas. Pois mira, que cada esta recomendación, esta novidade, temos que falar máis destas cousas, hai grandes libros, grandes obras dedicadas ao mundo erótico e tamén merecen o seu lugar. Ímonos aos xoves, non sei se queres comezar primeiro por xoves na Biblia ou de libro e peli. Pois de libro e peli. Co libro e peli. A proposta, un clásico. A proposta un clásico. Un clásico, sí. Un clásico, O Señor das Moscas, de William Golding, porque xusto se acaba de estrear unha serie en Movistar, unha miniserie destas que se fan agora de 5 ou 6 capítulos, que conta a historia del Señor das Moscas, non? É unha novela, bueno, creo que ampliamente coñecida, que moita xente sabe de que vai, non? Un grupo de rapaces que despois dun naufraxio se quedan abandonados nunha illa sin ningún adulto e que entre eles, digamos, que fan como unha especie de organización que cada vez se vai volvendo máis autoritaria e máis violenta, non? E, bueno, e aparte desta serie que arranca que acaba de arrancar, non sei se esta semana pasada ou anterior. Sí, creo que o protagonista é mesmo de adolescencia. Sí, da adolescencia, ou polo menos os produtores da serie tamén son os mesmos. Pois, aparte desta serie, hai 2 adaptacións cinematográficas, unha do ano 63, me parece, e a outra dos anos 90. A do ano 63, además, tuvo bastante repercusión, foi dirixida por Peter Brook, e tuvo bastantes premios, creo que foi a Palma de Ouro no Festival de Cannes. E despois hai unha segunda novela do ano 90, unha segunda película do ano 90 dirixida por Harry Hook. Entonces, bueno, se podedes tanto animarvos á serie, agora hai moita xente moi aficionada a mellor as series máis que as películas, ou senón revisitar estas pelis que xa teñen uns anos sobre esta historia que a verdad é moi dura, sí. É moi dura porque eu creo que, por exemplo, cando lín o libro, facíaseme moi complicado ver a nenos con esa papel de violencia, con esa E porque ao final sintes que se reflecte aí como que a única maneira de que se organice a sociedade é así, non? Sempre ten que haber alguén que mande, que sexa autoritario. E iso dá como moito medo, non? E claro, que si isto fose protagonizado por adultos, non nos sobrecollería tanto, non? Eso como pasa como na serie da adolescencia igualmente, non? O feito de que sean nenos fai todo moito máis duro. Sí, porque ademais eses nenos os que mandan, por dicirlo así, sempre acaban fustigando os máis pequenos, é dicir, os que son máis febles, aquí o de sempre, o máis forte acaba co máis débil. Claro, que ao final é tamén o que está debaixo destes fenómenos como o bullying e todo eso, non? Que o que se sale da norma polo que seña, pois claro. É o bicho raro e hai no que apartar. Exactamente. E entonces, bueno, unha lectura super recomendable e
E supoño que a serie, que non a vin, pero me imagino que estará estupenda porque os produtores da adolescencia fixeron unha cousa estupenda con a adolescencia, o sea que me Sí. imagino que esta serie tamén estará moi ben. Bueno, espero que non este rodada en plano secuencia todo seguido, porque é o que cansa da serie de adolescencia. O resto está moi ben. Que proposta temos para os xoves na Biblio? Destes días. Creo que Xela e o dragón de barriga verde, pode ser? Sí. Uh -huh. Nada, pues, este contacontos que vamos a ter para nenos a partir de 3, xa estamos aquí na aí, biblioteca ou vades no, para na Casa do Peso, xa estamos aí apurando os últimos xoves na Biblio do ano, nos quedan Maio solo. 2 semanas, o sea, esta e a que ven. Sí. E nada, eso, este contacontos bastante clásico e tal, que espero que vos preste moito. A máis barriga verde xa veu en Máis varias ocasións, sí. sí. Éxito asegurado. Sí, e temos despois unha presentación dun libro, tamén temos que comentar que hoxe mesmo na biblioteca ás 8 da tarde temos a presentación do libro de Asia Álvarez, Mejor tarde que nunca, Sí. unha novela romántica e tamén sobre saúde mental e superación persoal. Esta rapaza onde é? Porque das Pontes non, non? No, pero bueno, é da comarca, de feito acaba de presentar o libro en Ortigueira, en varias zonas, en varias bibliotecas de por aquí, e bueno, agardamos en que veñades a acompañala na presentación do seu libro. Pois aquí estaremos. Iso sí, hoxe temos a presentación, estivemos falando das actividades de todos estes días e demais, pero claro, o Venres de Santa Rita toca descanso para que non o saiba, porque o patrón das administracións locais e a biblioteca tamén merecido descanso, levades. Pois Así sí. que hoxe non lle botamos unha ollada nin a historia da autora do mes, nin tampouco falamos de A Nosa Vila, iso deixaremos para a semana seguinte, pero hoxe sí que quería falar dunha cousiña, un problema que tivemos estes últimos días, porque tedes a sala infantil pechada. Que pasou? Pois temos a sala infantil pechada porque digamos que levábamos xa un tempo bastante complicado no que o comportamento das crianzas que veñen á sala infantil se estaba facendo un pouco difícil de controlar e complicado de levar. Sí. A biblioteca infantil é un espacio para ler, para xogar, temos xoguetes, temos tal, pero non é un espacio para o vandalismo, ou non é un espacio para deixar todo tirado, Non é o ou salón da non é túa un casa. espacio para tirarse os libros á cabeza. Sí. Me refiro a un espacio que, ademais, sempre pedimos que os rapaces estean acompañados por un adulto, precisamente para que haxa un certo control, tendo en conta que o espacio como está distribuído desta biblioteca non nos permite que haxa unha bibliotecaria na sala infantil, porque polas tardes solamente estamos traballando unha persoa e ten que estar no mostrador. Entonces, como digamos que xa estábamos chegando a un punto que non de un retorno, decidimos tomarnos un tempo de reflexión, pechar e decidir con máis tranquilidade que medidas podemos tomar para que isto non volva a suceder. Ou para garantir que as persoas que de verdade lles interesa estar porque o problema tamén era que estábamos expulsando da biblioteca a nenos e nenas que viñan que lles apetecía sentarse, ler, pintar, ou facer os deberes, sí. ou que sea, e que con tal cantidade de barullo que había, non o podían facer. Entonces, ao final, non pode ser, todos temos que convivir, todos os públicos teñen que convivir e hai que atopar unhas condicións mínimas de comportamento na sala. Entón, vamos a pechar uns días, vamos a reflexionar sobre que podemos facer para que eso mellore ou que medidas podemos tomar para controlar mellor a situación. Por suposto, o préstamo sigue activo, non hai ningún problema, se pode ir á sala a buscar libros de préstamo e sin, como sempre, o único que non te podes quedar ali, pero podes ir a escoller o que queiras, eso non hai ningún problema, funciona como sempre. E, mentras tanto, reflexionaremos sobre que temos que facer para que na sala poda convivir todo o mundo.
Pois tamén esa reflexión, a ver se traslada a aquelas persoas usuarias e usuarios da sala infantil e que tamén pensen un pouquiño, non? Que é un recurso para todos e de todos e que, como dicías ti, todos temos que convivir e onde hai que portarse ben. O que non farías na túa casa, non faigas fora, non? Claro, non defendemos un modelo de biblioteca na que haxa que estar como na misa, caladísimo, non. Nos gusta que a xente lea en voz alto, que a xente fale, que a xente o pase ben, pero todo ten que ter unhos mínimos. Sí. É dicir, non hai que pasarse ao extremo de considerar que todo o que está na sala é un xoguete. Temos xoguetes, pero os libros non son un xoguete. E non pode ser ese comportamento. Entón, creo que ao mellor nos faltou, non somos capaces de transmitir adecuadamente como hai que comportarse na sala e ao mellor tampouco estamos recibindo a axuda necesaria polos pais e nais que veñen cos nenos para que eso se traslade a xente máis nova, non? Entonces, bueno, vamos a ver como vai ese período de reflexión, non? A ver que vamos a estudiar diferentes posibilidades, a ver hasta que punto se nos ocurre algo que nos axude, digamos, a reconducir esta situación. É unha pena porque sempre pagan os xustos por pecadores, totalmente, pero se non hai outra opción, totalmente, se non hai outro remedio, pois hai que asumilo. Esta cousa a veces é necesario parar, reflexionar un pouco para logo continuar. Entonces, vamos a pensalo ben e a ver cal é a solución. Pois xa nos irás contando, a ver que solución tomades, como van as cousas. Contareivos. E falaremos en vindeiros programas desta situación, a ver se mellora, se xente xa toma un pouquiño de conciencia, se podemos volver a disfrutar desa sala infantil. Anabel, graciñas, ainda que rematemos agora cun sabor de boca un poquinho amargo, bueno, pois volveremos ao vindeiro luns con máis recuncho dos libros, con máis novidades, con máis actividades, e, bueno, a mellor con esa nova reflexión, non? Graciñas. Nada, grazas a vos. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.